A conselleira acompañou a un grupo de alumnos de cuarto da ESO do Instituto da Pobra do Caramiñal nunha visita que realizaron esta mañá a Edar da localidade. A actividade formaba parte dunhas xornadas organizadas dende Augas de Galicia para conmemorar o Día Mundial da Auga e aproveitar para sensibilizar aos máis novos sobre o coidado e a importancia da auga. Aproveitar o Día Mundial da Auga para sensibilizar, para concienciar a sociedade en xeral, tamén aos máis novos, dende logo que non usar o retrete como unha papeleira, facer infraestructuras necesarias, tamén ser responsables todos. Eu creo que unhas xornadas útiles, non, para ensinar aos nosos mozos da importancia da auga, do cuidado da auga e a responsabilidade de todos. Etel Vázquez tamén se referiu á importancia de seguir traballando de cara ao saneamento integral. Segundo ela, no Barbanza tense avanzado moito nestes últimos anos, cun investimento da Xunta nesta materia superior aos 1.000 millóns de euros. Eu creo que o que é a plan de saneamento integral desta marxen da ría está totalmente completado, non? A Xunta de Galicia está volcado co saneamento das rías. Levamos, dende o ano 2009, máis de 1.000 millóns de euros investidos no saneamento das rías, unha materia que é responsabilidade de todas as administracións, como digo, en primeira instancia a responsabilidade municipal, a Lei de Bases de Réxime Local xa indica que son os concellos os responsables primeiros, non, sobre a rede de saneamento, alcantarillado e tamén abastecemento, as diputacións como administración que ten o deber do auxilio aos concellos nas súas competencias e logo a Xunta de Galicia pois como responsable dentro do organismo Augas de Galicia. Por lo tanto, eu creo que, se non me equivoco, o que o saneamento de Barbanza está completado, o plan de saneamento local na súa totalidade, infraestructuras imprescindibles, estando pois a última, creo que en execución, que como a obra que estamos a realizar en Rianxo, non, que é o tanque de tormentas, pero creo que das últimas obras xa dentro dese plan de saneamento local.